Ademais das numerosas actividades para o público infantil con espectáculos de animación e cine ao aire libre, Boiro acollerá de aquí o domingo unha ampla oferta cultural dos máis variados estilos. Entre as actuacións máis destacadas figura o concerto de Carlos Núñez que recalará mañá no Pazo de Goiáns no marco da xira Lugares Máxicos. O concerto importantísimo, éxito total e rotundo o ano pasado por primeira vez visitou-nos dentro dese tour que fai eh, por Galicia e, como non, pois quere compartir con nós no Concello de Boiro, no Pazo de Goiáns, o día 24 ás 8 da tarde, eh, Carlos Núñez, eh, no, no Pazo de Goiáns, como ben digo. Despois, o día seguinte, o 25, o día do apóstol festivo, pois unha actividade cultural que traemos este ano por primeira vez, esperemos que guste, un musical dos anos 80 e 90 aquel, para recordar pues, toda aquela música que se facía naquela época, unha música tan importante que marcou unha década, unha década musical que todos coñecemos, os que temos xa algunha edad eh, como unha das máis importantes e queremos que participe todo o mundo, gratuito para nenos hasta 12 anos e eh, do Parque da Cachada. Como peche da semana, verá tamén un concerto dunha orquestra filarmónica integrada por 17 músicos profesionais. Será o domingo a 7 e media da tarde no Pazo de Goiáns.